Sí, Tati, efectivamente, unha cousiña, unha pregunta. Tes fame? Tes moita fame? Eu a estas horas sempre xa? teño fame. Pois mira unha cousiña que che vou ensinar. Mira por aquí, mira, temos carne, empanada de zorza, empanada de zamburiñas, un pouco de Carai, que todo. ben. Estou aquí encantado coas empanadas que hai aquí na panadería Pallares, en Sarria, que non se diga que non se come ben en Sarria en todo o Lugo, non vou tirar para casa, pero en fin. Bueno, que efectivamente, dicías eso, que esta panadería leva moitos anos de historia, En Friol tamén se come, efectivamente. Por certo, este domingo en Friol, Feira do Queixo e Pan de Ousá. Xa que falamos do pan, aí o deixo. Compañeiros, a ver, voume centrar, vou dar este paseo por esta panadería. Por qué? Porque é unha panadería que, como digo, leva aberta dende o ano 1876. Hoxe en día está rexentada por aquí o meu amigo Javier, a quen saúdo. Moi bons días, Javier. Buenos días. E tamén por Pilar, a quen volvo a saudar. Pilar, moi bons días. Ai, dasme un par de bicos, encantado. Bueno, vos seguides por aí. Eles son a cuarta xeración desta panadería. Foi o bisavó de Pilar quen abriu esta panadería aquí en Sarria. Pois ben, agora, lóxicamente, a panadería foi agrandándose, unha das panaderías mellores de toda a provincia de Lugo, e ten unhas máquinas que, lóxicamente, foron quedando un pouquiño, un chisquiño obsoletas, pero que tampouco quixeron perder. Así que decidiron? Unha idea moi clara, que é facer un museo de todo o proceso, como se fai o pan, aproveitando precisamente esas vivencias, esas experiencias de toda unha familia de panadeiros. Pilar, despois enseñanos ese museo, verdad? Sí, como non. Temos moito que ver aí. Un pouquiño. Moita historia, de 136 anos de panadería, ti non nos acordas, pero xa levas uns cantos tamén. Xa levo, sí, máis de 30. Máis de 30. Bueno, pois con Pilar, con Javier, nosas amigas todas que nos fan as empanadas, e algún cacho cairá, Tati? Así que non vos esperdades nuns minutiños. Ese paseo pola historia do pan é unha homenaxe a toda a profesión dos panadeiros. Nada, contenta que metedes todos agora co pan e agora que imos a cociña, así que David, imagínate como vai o programa hoxe. Moitas grazas. E recordamos, ti barrendo para casa, que mañá Feira do Queixo en Friol. Aí queda dita esa cita a que tampouco poden faltar, nin deben faltar. E hoxe, como dicíamos, queremos